Logo dun intenso ano de traballo e múltiples propostas poñendo en valor a figura de Francisco Asorei, Cambados dá por pechado o ano dedicado ao escultor. A derradeira actividade tivo lugar esta mañá no Pazo Torrado, onde se celebrou a entrega de premios do concurso Reinterpretando a Asorei, unha proposta na que participaron 900 escolares de toda Galicia, coa que se buscou achegar a obra do cambadés á rapazada. A verdade é que hai unha variedade increíble de propostas, todo ao redor da obra de Asorei. Reinterpretando a Asorei basábase nesa reinterpretación da obra, dándolle unha volta, e, bueno, como podes ver, hai de todo, desde mecanismos como a proposta de Colla, ou grabado, como o de Sar ou do Luis Seoane, ou outros pois máis infantís. O concurso dividiuse en 3 categorías: infantil e de primeiro a cuarto de primaria, alumnado de quinto e sexto de primaria e de primeiro e segundo da ESO, e a última, de terceiro a cuarto da ESO, bacharelato e FP. En total, 25 obras. Entre as premiadas, ademais, algunhas da nosa contorna, como un accésit da categoría dos maiores que foi para o IES Faro das Lúas, de Vilanova, ou esta proposta do Colexio de Corbillón, en Cambados. Está elaborada pola rapazada de segundo de primaria e fíxose co primeiro premio da súa categoría. É unha man e tiene letras e é un número. Estábamos con Lucía, turnámonos en 2 grupos para de vez en cando facer unha cada unha. Foi un pouco fácil e un pouco difícil. Tardamos un poquito a hacer todo y tuvimos que hacer un poco de intentos. Yo si fuera la manito, pues quedaríamos de primeros. A entrega de premios deste certame asistiu tamén o presidente da Real Academia Galega de Belas Artes, entidade que dedicou o 2024 á figura da Asorei. Unha das pretensións que temos na Academia cando declaramos o Día das Artes Galegas é precisamente difundilo na xente nova, non? Porque é o futuro da nosa cultura e o futuro do noso país. E, por lo tanto, esta é a primeira experiencia na que se fai un concurso a nivel de escolar medio e inferior, no sentido de promocionar a figura de un artista como Asorei. Tanto dende a Real Academia como dende o Concello salientan o esforzo que supuxo a organización dos actos arredor do Día das Artes Galegas, celebrando tamén o seu gran impacto na vila, así como no resto de Galicia. Neste sentido, lembraron que pro mes de outubro está prevista ademais unha nova exposición centrada en Asorei na Cidade da Cultura en Santiago.